Gracias, presidenta. Bueno, a verdade que moitos dos temas que expusemos aquí quedaron sin contestar. E a min preocúpame que vostedes retorzan os datos, porque falan vostedes de rigor cando realmente dicían aquí que se tiñan diminuído os concertos. O que pasa que vostedes retorce os datos. É un uso perverso. Cando nos falamos do que 50% do orzamento público está privatizado, non nos referimos somente aos concertos sanitarios, senón a toda alta tecnoloxía, ás telecomunicacións, os servizos de sanidade, a todos eses servizos que eu nomei na miña intervención, que vostedes foron privatizándose pouco a pouco, baseándose na Lei 1597, e que agora mesmo constitúen xa a metade do noso orzamento. É evidente que se sumamos ademais todos os cánones que pagamos por ese, por exemplo, hospital público privado de Vigo, que imos pagar durante os vindeiros anos, todos os cánones que pagamos por ese concerto singular de Povisa, é evidente que cada vez hai menos orzamento para a sanidade pública, e iso é tamén unha decisión política. Aquí se presentaron moitas emendas no debate dos orzamentos deste ano e dos anteriores. Vostedes non quixeron admitir ninguna. Teñen vostedes maneiras de teren máis recursos. Polo tanto, vostedes sosteñen un argumento perverso, porque a realidade é que cada vez temos menos capital público na nosa sanidade. E é interesante que fale vostede, ademais, de que os fármacos novos teñen problemas moitas veces, cando vostedes non tiveron ningún problema en mercar e en gastar milleiros de euros no Tamiflu, que despois se descubriu que non era necesario, que foi un negocio moi sustancioso para a empresa Gilead, a mesma que agora vostedes lle mercan os fármacos para hepatite C. É bastante curioso que vostedes saque ese tema hoxe aquí. Terán que explicar en que medida e de que maneira van a financiar todos eses tratamentos que a día de hoxe todavía non cumpliron coas súas promesas. E recordo, xa o falaremos, pero imos ter que pagar un crédito ao Ministerio de Sanidade para beneficiar a empresas privadas cando teríamos a posibilidade de producir o xenérico. Mesmo, ademais, vostede dixo que poderían ter efectos adversos os medicamentos falou de ibuprofeno, daqueles que non están prescritos. Esquécense vostedes que son vostedes os responsables de eliminar máis de 400 fármacos da carteira común de sanidade e que, polo tanto, todos eses non contabilizan cando vostedes fan os cálculos de o que vostedes aforran en medicación. É evidente que o gasto público convertiuse en gasto privado e que de gastar ou de proporcionar dende os orzamentos públicos pasaron a ser as persoas as que se teñen que financiar grande parte deses tratamentos. Polo tanto, eso non o contabilizan vostedes e o seu argumento é claramente tramposo. Falaban vostedes que estábamos a cabeza das tecnoloxías de información. Dirá que estamos a cabeza das privatizacións das tecnoloxías de información. Outro argumento perverso, trasladar aquí que non fabricamos equipos informáticos. Mire vostede, o que vostedes están a privatizar non son solo as compras de materiais, de equipamentos, nin tan sequera de maquinaria. O que privatizan vostedes son a xestión e que empresas privadas pasen a ter toda a I+D+I que deberíamos ter dende o eido público. Non o que a maquinaria, sino a xestión. As telecomunicacións en Galicia están privatizadas. Temos a Telefónica, temos R relacionada coa teleasistencia, a Historia Clínica xa dicen, a Indra, a cita previa a un fondo de capital risco, Netacede. Pero, por favor, de que estamos a falar? De que estamos a falar? Non retorzan os argumentos. E despois, cando falamos da central de compras, a min pareceme fantástico que vostedes aforren coa compra centralizada. O problema é que vostedes privaticen esas centrales de compras. O problema é que vostedes privaticen a xestión das compras. O problema é que vostedes privatizan tamén a alta tecnoloxía. E non estamos falando da compra de maquinaria. Estamos falando tamén da súa xestión, da xestión dos seus servizos, da xestión desa formación dos profesionais. É dicir, van ser esas multinacionais as que nos digan cantas veces vamos a renovar esa maquinaria, canto lles imos pagar, e os prezos vanse multiplicar como se sucedeu en outros lugares. Eu dixen aquí alguna vez na Comunidade Valenciana cando se privatizou a resonancia magnética e os gastos incrementaron exponencialmente. Non teño moito máis tempo, pero vostede dixo que se non se contrata non se sustitúe en
na asistencia pública sanitaria. É bastante curioso que vostede diga eso aquí, cando a meirande parte das vacacións e das IT non están a ser cubertas e cando xa temos este mes sobre a mesa un novo plan de peche de camas para os nosos centros que debatiremos aquí en videiras ocasións. Eu reitero, vostedes retiraron a universalidade da sanidade pública non só mediante ese Real Decreto 16/2012 que vostedes intentaron compensar con beneficencia, sino tamén con todas as privatizacións que están facendo que vostedes descapitalicen o que de todas e de todos.